Os bares a pé de praia poderán abrir en Galicia desde Semana Santa ata finais de outubro. O obxectivo é darlles estabilidade aos emprendedores. O presidente da Xunta reuniu os concellos costeiros para explicarlles esta medida e consensuar os proxectos, agora que a Xunta ten as competencias no litoral. A Garda Civil ratifica que os audios de Santos Cerdán e Coldo son auténticos. A UCO descarta manipulacións nas grabacións que incriminarían tanto o exasesor de Ábalos como o exsecretario de organización do PSOE. O Supremo decidiu hoxe que Cerdán siga en prisión. O próximo mércores comeza o outono, pero boa parte do interior galego vive hoxe e mañá en aviso amarelo por temperaturas que acadaron os 37 graus. Ollo, ca roupa que eliximos porque pola noite hai lugares en que os termómetros caen ata 25 graus. Boas noites. Comezamos no concello lucense de Pantón, onde un incendio forestal obrigou a decretar este xoves o nivel 2 de emerxencia pola proximidade das Lapas ao núcleo habitado de Lornís. O incendio chegou a cortar unha estrada e mesmo a vía do tren. Aféctalles polo de agora a unhas 20 hectáreas, Patricia. Situación moi complicada que se viviu esta tarde aquí neste concello lugués de Pantón debido a un lume forestal que, segundo Medio Rural, xa calcinou máis de 80 hectáreas. O peor viviuse a media tarde. O lume comezaba a primeira hora da tarde, pero a media tarde a Xunta víase na obriga de decretar o nivel 2 de emerxencia debido á cercanía das Lapas a este núcleo de poboación de Lornís, donde agora a situación está un pouco máis tranquila, pero hai un amplo dispositivo de extinción despregado. Traballaron aquí durante toda a tarde, entre outros medios, 8 helicópteros e 8 avións, ademais de 10 motobombas e 12 brigadas. Este lume que, como dicíamos, comezaba a primeira hora da tarde, obrigou ademais a cortar a circulación na vía férrea que une Ourense con Lugo, así como varias estradas, entre elas a estrada de acceso a este núcleo de poboación cortada neste momento pola Garda Civil. Agora estamos en Lornís, este pobo, que ahora mismo está perimetrado e non corre risco, gracias ao traballo das brigadas. Temos 13 brigadas, 12 motobombas, 9 medios aéreos. Creo que se fixo un traballo importante. A Garda Civil detivo un home de 30 anos acusado dun delito continuado de incendio forestal en Carballeda de Avia. Está acusado de provocar o 18 de agosto 3 conatos de incendio que afectaron a media hectárea na parroquia de Santo Estevo. Un deles mesmo puxo en perigo unha casa habitada. O detido conducía unha moto vista na zona. No rexistro da súa casa incautáronlle un soprete de man e material informático que está sendo analizado. O presidente do Goberno recibiu na Moncloa o chanceler alemán Friedrich Merz na súa primeira visita oficial a España. O encontro celébrase en plena ofensiva militar de Israel sobre Gaza e con discrepancias entre ambos sobre a resposta que debe dar a comunidade internacional. Sánchez fala abertamente de xenocidio e levou a dianteira en pedir que se suspendera o acordo europeo de asociación con Israel. A Alemanha é o principal socio europeo de Tel Aviv e un dos países que máis se resistiu a aplicar medidas contra o goberno de Benjamin Netanyahu. Sánchez tamén quere arrancar de Merz algún tipo de compromiso sobre o seu plan de incluir o galego, o euskera e o catalán na Unión Europea, que poida contribuir a chegar a algún acordo con Junts para darlle estabilidade á legislatura. O expresidente José Luis Rodríguez Zapatero toma o relevo de Santos Cerdán na negociación con Carles Puigdemont. Para hoxe estaba prevista unha reunión entre ambos para abordar o apoio de Junts aos presupostos. De momento non trascendeu nada desa xuntanza, nin sequera está confirmado se se celebrará en Suiza ou en Bélxica. Ademais dos presupostos, sobre a mesa de negociación está tamén a oficialidade do catalán na Unión Europea ou a aplicación da lei de amnistía, con especial atención á situación do propio Puigdemont. E precisamente o anterior interlocutor con Puigdemont, Santos Cerdán, permanecerá polo de agora en prisión. O xuíz do Supremo rexeita poñelo en liberdade por considerar que persiste o risco de destrucción de probas. Aínda non rematou a parte relativa á súa situación patrimonial. O maxistrado ten un informe pericial que descarta que as grabacións feitas por Coldo estean manipuladas. Unhas conversas que implicarían o exsecretario de Organización do PSOE na trama de cobro de comisións a cambio da adxudicación de obra pública. O Goberno admite que houbo erros técnicos nas pulseiras telemáticas de maltratadores durante o cambio de empresas adxudicatarias do servizo. Un erro que, segundo o Consello Xeral do Poder Xudicial, supuxo unha potencial desprotección das vítimas. O problema, asegura o Goberno, está resolto dende xaneiro.
O sistema Cometa ocúpase do seguimento das pulseiras antimaltrato, os dispositivos que as vítimas de violencia machista e os seus agresores levan cando os xulgados deciden unha orde de afastamento. Co cambio da empresa adxudicaria houbo un erro no baleirado de datos e iso fixo que durante un tempo non se puideran coñecer os movementos dos presuntos agresores. Nosotros detectamos estos fallos técnicos porque son fallos técnicos, además en un contexto en el que la adjudicataria saliente tenía que ceder todos los datos a la adjudicataria entrante. O Consello Xeral do Poder Xudicial advertiu ao Ministerio, pero denuncian que naquel momento non se corrixiu. E iso, segundo o Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero, puido provocar sobresementos de casos ou sentenzas absolutorias. Nese momento había uns 4.500 casos activos. Non se sabe a cantos afectou. O Goberno di que como moito o 1% dos casos. Que sepan que tenemos todos los medios, todas las capacidades y todos los elementos para garantizar su seguridad. Fabiola García, conselleira de Política Social e Igualdade, denuncia que se puidera pôr en risco ás mulleres. Algo inadmisible que un goberno compre pulseras antimaltrato en AliExpress. Por eso, dende Galicia queremos denunciar esta falta de respeto. Non podemos continuar expoñendo as vítimas. Necesitamos un goberno que defenda as mulleres e un goberno que protexa a todas as vítimas. Tamén se pronunciou Alberto Núñez Feijóo, dixo nas redes sociais que o goberno desprotexeu as mulleres coa lei do sí e sí e agora con isto. O responsable asegura o líder popular debe dimitir ou ser cesado. A Fiscalía Xeral do Estado nega que as incidencias cas pulseiras de control telemático de maltratadores deixaran desprotexidas as vítimas. Asegura que os problemas non tiveron que ver co funcionamento dos dispositivos, senón ca descarga de datos, e que os sobresementos provisionais que provocou se reabriron unha vez solucionado este problema. O fiscal xeral do Estado acorda investigar os crimes de Gaza. Álvaro García Ortiz apunta a violacións do Código Penal que poderían supoñer xenocidio e delitos de lesa humanidade. O Goberno aplaude esta decisión. Mentres, desde o Partido Popular, creen que o fiscal se está excedendo. Todo lo que sea actuar y hacer que el ordenamiento jurídico nacional e internacional se imponga sobre la barbarie, podéis entender que me parece lo más razonable y diría lo necesario. Lo que tiene que hacer el fiscal general del Estado es dimitir. Es lo que tiene que hacer y no buscarse escudos para protegerse a sí mismo. Mentres, sobre o torreo en Oriente Medio intensifícase a ofensiva terrestre de Israel en Gaza, no terceiro día xa de operación militar sobre a cidade. Centos de gazatís continúan abandonando a capital cara ao sur, ante a chegada dos tanques hebreos. Por menos 12 palestinos faleceron hoxe en varios ataques en toda a franxa, está sen conexión a internet nin a teléfono. En Cisjordania, o condutor dun camión que levaba axuda humanitaria a Gaza matou dos israelís e logo foi abatido. O Servizo Marítimo de Garda Civil recibe o seu buque máis moderno, o Duque de Ahumada, construído no estaleiro Armón de Vigo. Está dotado con tecnoloxía de última xeración e traballará na loita contra o narcotráfico e a migración irregular na zona do Estreito de Xibraltar. É o buque máis grande e moderno da Garda Civil, ten 82 metros de eslora e leva o nome do fundador do corpo, Duque de Ahumada. A Benemérita recibiuno oficialmente nunha cerimonia no estaleiro vigués de Armón, onde se construiu. Custou 35 millóns de euros, o 90% con fondos europeos. Construir, en este caso, seguridad, pero tamén construir valor, construir industria naval española. E Galicia terá protagonismo na renovación das patrulleiras da Garda Civil. Vamos a contar, evidentemente, con astilleros como Armón, que yo creo que son una manifestación de calidad, de profesionalidad. O Duque de Ahumada incorporará o grupo marítimo do Estreito, con base en Cádiz. Lógicamente, en el sur tratamos mucho con la inmigración y con el narcotráfico, que es lo que más hay ahí. Nos absorbe el 90% del trabajo. O buque vai equipado con submarino, drons, cámaras térmicas, equipamento de última xeración e dúas embarcacións auxiliares que acadan os 60 nós de velocidade. Técnicamente este barco tenemos una embarcación interceptora muy buena a nivel de que la semirrígida de los narcos no correrían más que nosotros en carga. Podríamos realizar intercepciones. O Duque de Ahumada pode navegar en condicións meteorolóxicas adversas e conta cun heliporto que se usará para evacuacións urxentes e transporte de material.
Os estaleiros de Navantia na ría de Ferrol construirán parte dun buque para a Mariña Real Británica. Trátase de 2 bloques do primeiro dos 3 buques de apoio logístico que Navantia ten previsto construir para a Royal Navy nas súas instalacións de Cádiz e de Belfast. Os traballos en Ferrol comezarán na primeira metade do ano que ven. Preocupación entre os transportistas e na Xunta polo futuro da AP9. Pídenlle ao Goberno Central que os informe sobre o expediente que se está a tramitar en Bruxelas sobre esta autoestrada. O Goberno galego lamenta que o Executivo Central non aproveite a oportunidade que lle dá a Unión Europea para rescatar a AP9. A conselleira María Martínez Allegue asegurou que canto máis tempo pase, máis caro sairá ese rescate, que tamén pide o sector do transporte galego. Para nós é fundamental o rescate da AP9 e a gratuidade, é a nosa columna vertebral, implica uns custos nas nosas empresas inasumibles e é necesario este rescate. Podemos dicir es que está a discriminar a Galicia, claramente, cando vemos efectivamente que se liberan outras autoestradas con peaxe, facendo esas análisis non só do custo do rescate e do custo das bonificacións, senón tamén dos beneficios que tería tamén para o tráfico, toda vez que temos que ter en conta que o tráfico que hoxe en día discurre por vías convencionais se desprazaría a esa autoestrada. E preocupación tamén no sector do mar, neste caso pola proposta da Comisión Europea de eliminar o Fondo Específico Pesqueiro e Acuícola no 2027. Xunta e armadores defenderon hoxe en Vigo que Galicia non vai quedar calada. Alfonso Rueda e o presidente dos armadores, que volveron pedir a rebaixa do IBE do peixe, aseguran que os cartos europeos son clave para apoiar a remuda xeracional no mar e renovar a frota. Que tenemos una flota muy antigua, muy obsoleta, más de 30 años de antigüedad media, especialmente artes menores y flotas de litoral. Necesitamos esos fondos, vamos a luchar denodadamente por ellos. Y es que no puede haber de repente un cambio absoluto y no puede haber ese corte radical en fondos que siguen siendo muy necesarios, sin discutir que son necesarios en todas partes. A la cadena Marindustria le sigue haciendo falta ayuda, atención y asistencia desde la Unión Europea. Y esto no podemos dejar de decirlo y de hacer las presiones, porque bueno, está claro que Europa funciona así. En Galicia, os bares de praia poderán abrir desde Semana Santa ata finais de outubro. O cambio busca facer máis rendible o litoral respectando sempre a contorna natural. O presidente da Xunta reuniu hoxe os alcaldes dos concellos da costa para avanzar cara a unha xestión compartida. Todos os bares de praia terán permiso en Galicia para estar abertos de forma continua dende Semana Santa ata finais de outubro. Alfonso Rueda explicou que o cambio busca facilitar o traballo dos emprendedores galegos. Todos esos establecementos que estaban a pé de playa, que tiñan esa interrupción que botaba a moitos emprendedores, moita xente soben tamén, que tiñen esos establecementos que si tiña que operar os intervalos non lle compensaba, vamos a dar esa continuidade. Rueda e os alcaldes dos 86 concellos do litoral reuníronse este xoves no primeiro cumio de municipios costeiros. O presidente da Xunta apostou pola xestión compartida da costa, agora que Galicia ten as competencias. Preservar o noso litoral, a maravilla que iso é a clave de todo. Pero iso non quere decir que non se poda facer nada. Ese plantexamento non nos valía, porque hai que vivir no litoral, pero tamén hai que poder vivir do litoral. E levámoslo facendo moitísimo tempo en Galicia. E sabemos como hai que facelo. E tamén sabemos o que non se pode facer. Máis da metade da poboación galega vive nun municipio costeiro. O ex-primeiro ministro israelí Ehud Olmert e o politólogo e xadrecista Garry Kasparov son dous dos nomes internacionais que participan no foro de debate da Toxa entre o 2 e o 4 de outubro. Todas as xornadas poderán seguirse por esta canle na G2 e tamén en liña. O presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santalices, recibiu esta tarde no Pazo do Hórreo a promoción de Medicina 1973-1979 da Universidade de Santiago. Esta foi a primeira promoción que pasou por selectividade. No acto participaron tamén o conselleiro de Sanidade e o actual reitor da Facultade de Medicina. Alumnos, profesores e autoridades realizaron unha visita guiada polas instalacións e coñeceron algúns dos lugares máis emblemáticos, como o hemiciclo, a biblioteca da Xeración Nos ou a colección de arte da Cámara.
Os reis continúan a súa viaxe oficial a Exipto. Esta tarde, Filipe VI reuniuse co primeiro ministro do país, Mustafa Madbouli. Posteriormente, acompañado polo ministro exipcio de Educación e Investigación Científica, mantivo un encontro cos directores dos 23 departamentos de español que hai nas universidades do país, onde estudan 6.000 alumnos. Nunha axenda paralela, a raíña Leticia visitou diversos proxectos de cooperación e participou en varios actos culturais. O último día da visita de Estado de Donald Trump ao Reino Unido deixa certos desencontros en materia de política exterior, pero tamén o anuncio dun investimento récord nas illas. María. Os acordos alcanzados con empresas tecnolóxicas estadounidenses están valorados nuns 173.000 millóns de euros ao cambio e son, segundo Keir Starmer, o maior paquete de inversión externa na historia do Reino Unido. No seu encontro en Chequers, a casa de veraneo do primeiro ministro, os dos mandatarios amosaron a súa boa sintonía, pero tamén as diferenzas sobre Gaza. Preguntado pola intención do goberno británico de recoñecer un Estado palestino, Trump volveuse a amosar contrario e exixiu de novo a liberación de todos os reféns. E sobre Ucraína, o presidente estadounidense admitiu que se sentiu decepcionado por Putin, mentres que Starmer asegura que os dous países traballan para que o presidente ruso acepte un plan de paz. Entre medio millón e 1 millón de franceses votáronse hoxe á rúa para protestar contra os recortes de gasto que prepara o goberno. Convocáronse 250 manifestacións en todo o país. Algúnha delas acabou, como ven, en disturbios que deixaron 21 feridos e máis de 180 detidos. Os sindicatos protestan contra o axuste de 44.000 millóns de euros anunciado polo anterior executivo. Polo momento, o novo primeiro ministro, Sébastien Lecornu, só aceptou retirar a supresión de 2 días festivos que quería aplicar o seu antecesor. O acusado de matar a súa muller en Baiona en 2023 rexeitou hoxe a condena de conformidade pactada entre o seu abogado e a acusación. Ángel Rodríguez confesou no seu día que matara a súa parella cun coitelo e cunha machada diante dos seus fillos. Hoxe, nunha vista preliminar, dixo que non estaba de acordo cos 26 anos de cadea acordados ca Fiscalía e que el pretendía que quedara en 24. O acusado comunicou tamén que renunciaba o abogado de oficio que tiña asignado o que podería atrasar o comezo do xuízo. Este é o momento en que un encapuchado entra na gasolineira de Coirós para cometer un atraco, ameaza a dependenta cun coitelo de grandes dimensións e obriga a abrir a caixa registradora. Acto seguido, marcha co botín. Fora, agárdao o seu cómplice para fuxir en coche. As cámaras de seguridade da estación de servizo captaron o ladrón e un veciño de Betanzos que xa foi detido. Un xulgado de Gran Canaria abriu xuízo oral contra o defensa do Real Madrid, Raúl Asencio, pola difusión sen autorización dun vídeo de contido sexual. No caso están implicados outros 3 exxogadores do filial madridista. Presuntamente gravaron e divulgaron a grabación das relacións sexuais mantidas con 2 mulleres, unha delas menor de idade. Asencio non participou naqueles feitos, pero está acusado por reenviar un deses vídeos. Terá que aboar unha fianza de 15.000 euros. A Fiscalía pide para él 2 anos e 6 meses de prisión e 4 anos e 7 meses para os outros 3 implicados. Imos de seguido escoitar a Amancio López, o impulsor do Foro La Toja, que, como saben, poderán seguir de preto na nosa segunda canle entre o 2 e o 4 de outubro. Y defendemos la multilateralidad para la forma de resolver los problemas entre los países. En todo caso, siempre el consenso. Y hemos intentado, creo que lo hemos conseguido, que Foro La Toja sea ese lugar de debate sosegado donde se buscan más los acuerdos que los desacuerdos. Fernando Rodríguez Ojea xa é o novo secretario xeral da Forta, o organismo que agrupa a maioría dos medios audiovisuais autonómicos de España. Antes de asumir este novo cargo, o xornalista galego traballou nos últimos 16 anos na Compañía de Radio e Televisión de Galicia, agora Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia. Dende 2017 foi o responsable da área de contidos e antes director de proxección social. Recoñecemento a calidade dos programas que se fan. Son dos que fan unha compra grande para moito tempo ou prefiren ir aos poucos. Un estudo asegura que cada vez somos máis os que mercamos varias veces á semana ou mesmo a diario.
Ver nos supermercados carros cheos ata arriba de produtos empeza a ser cousa do pasado. Agora o que toca é elevar o carriño da compra. E é que segundo un recente informe sobre hábitos de consumo, os españois están cambiando a mentalidade e agora prefiren mercar casa diario en detrimento dunha gran compra ao mes. Eu creo que vamos todos hacia eso, hacia pouco a pouco, vamos, según teñas falta ou pero non aquelas cantidades que comprábamos. Compro cada día, compro normalmente cada día. Este cambio de hábitos está relacionado coa inflación e as fortes subas de prezos que minguan as economías familiares, pero tamén cunha maior necesidade de controlar o que se compra e de evitar o desperdicio alimentario. Compras con un pouco máis de sentido. Puedo comprar las cosas frescas y no tengo que esperar a que se pongan malas. Y yo creo que es la forma de tener un mejor control. Tendo tempo, a mellor colles o peixe máis fresco, colles as ofertas puntuales que poida haber. O tempo xoga un papel fundamental, pero non todo o mundo dispón del. O peso tamén determina os hábitos de consumo. Todas esas cousas que pesan, unha vez cada mes, grande. Vivir no rural ou na cidade tamén é determinante. Se vives na aldea, faz unha compra grande, sobre todo produtos que non son perecederos. Neste cambio de tendencia saen gañando os supermercados pequenos e as tendas de barrio. Compran un pouquiño máis, pero falas que xente. Neste informe tamén se reflicte que a fidelidade xa non existe. Non son fiel, compro máis no supermercado que teño máis cerca. A unha semana de que comece o outono, boa parte de Galicia está en aviso amarelo. Hoxe acadamos os 37 graus, pero claro, a noite cambia o conto e ben, hai localidades en que os termómetros marcan unha diferencia de máis de 25 graus entre máxima e mínima. É habitual non saber como vestirse no outono, pero semella que este ano, a tan só 4 días do inicio oficial da nova estación, vai ser máis difícil. Polas noites frío e tardes máis cálidas do normal, para volverse tolo ou coller un arrefriado. Unha chaquetiña, digo eu, non? Porque o refais a hora de lana non se leva. Levantas as 8 da mañán e fai un frío que eso, e agora pois hai que andar medio desnudos. Que baixei do bus e xa me viño así un sofoco que dixe, mi má, non contaba eu con ter tanto calor aquí. Ourense experimentou esta tarde unha intensa onda de calor con temperaturas que rozaron os 37 graus. Meteo Galicia emitiu un aviso amarelo que se manterá ata mañá venres. Abanicos, oye, e ventiladores, entonces, pois mira, temos que aguantar. E estos calores son terribles. Que tiñamos que ter as fuentes máis activas e as piscinas ainda abertas. Coa noite as temperaturas descenden a 10 graus en Ourense e a uns baixos 2,5 en Xinzo. O luns comeza o outono, pero o verán parece resistirse a marchar e algúns pían para que se vaya. Ensaladilla e eso ya está bien. Comer un cocido a estas horas... Con bo chourizo e todo que acompaña, eso está ben. Poucos rapaces din que queren ser xoieiros cando lles preguntan de pequenos, pero Aimé e Catalina tiñano claro e cruzaron o Atlántico para formarse aquí en Galicia. Elas soñan con traballar nun gran taller fabricando e deseñando xoias. Tras estudar escultura na Argentina, Aimé descubriu a súa verdadeira paixón. Además que la escultura trabaja en espacios muy grandes, mientras que la joyería trabaja en espacios más pequeños, una mirada más afinada. Bueno, me enamoré de conocer el oficio. Catalina xa o tiña claro desde nena e viaxou desde Colombia a Vigo para converterse en solleira. Es un mundo que te deja expresar por medio de las joyas, tus ideas, tu creatividad. Así que, bueno, era el mundo que deseaba desde pequeña y aquí estoy. Din que o de solleiro é un deses oficios que requieren de certas cualidades que non todo o mundo posúe. Te tiene que gustar, te tiene que dar pasión, porque es una maestría de paciencia, literal. Tienes que tener mucha paciencia para trabajar en cosas pequeñas. Co título recente, o seguinte destino é Estrasburgo, onde comezarán a traballar no taller dunha gran marca. Desde alí seguirán perseguindo o seu soño de ser solleiras. Hoy podría a lo mejor decantarme por la gemología o quizás por algo más técnico o quizás por algo de diseño. Así que, bueno, espero que el camino un pouco me ayude a dilucidar para que lado ir. Marchan coa mesma ilusión coa que chegaron a de converter a súa paixón pola sollería no seu futuro profesional. Asegura que é a súa despedida definitiva. Joaquín Sabina enche esta noite o Coliseum da Coruña ca xira Ola e Adeus. Imaginamos, Demetrio, unha enorme expectación.
a expectación absoluta, agora mesmo aquí xa non queda ninguén nesta entrada ao Coliseo da Coruña, pero que dentro está completamente cheo, 7.000 persoas, as entradas esgontáronse nada máis a ir á venta, pero ollo, porque haberá un segundo concerto pasado mañá, sábado, e tamén esas entradas tamén hai moito tempo que están esgotadas. Concerto de despedida, Ola e Adeus, titula esta xira na que Sabina, despois de case 50 anos en riba dos escenarios, se despide dos seus incondicionais. Quen non cantou unha, dúas ou 500 veces algunha canción de Sabina? Así que hoxe, primeira das dúas despedidas definitivas dun Sabina, aunque con el nunca se sabe. Sabina sempre sorprende e nunca defrauda. Grazas, Demetrio. Entradas esgotadas para Sabina e van polo camiño as do Caudal Fest, o último gran festival do verán que se celebra desde mañá á beira do Miño en Lugo. Encabezan o cartel Melendi e Love of Lesbian. Tamén estarán Carolina Durante, Zahara ou os galegos Carlos Ares, The Rapants e Músculo. Vou a ir a ver a Melendi. Moitas amigas mías van ir e promete bastante o cartel, a verdad. Gústame de Rapans, Carolina Durante, Alcalá Norte, dos que están no cartel. Bueno, ainda non sei se iréis, se hai entradas. 1928, en Alemanha, voa por primeira vez a maior aeronave do seu tempo, o Graf Zeppelin. Era tan longo como 2 campos de fútbol e podría transportar 60 persoas, ademais de carga. Sobrevoou 150 veces o Atlántico e mesmo funcionou como liña regular para levar paquetes e correo postal a América do Sur. O Zeppelin cruzou en varias ocasións o ceo galego e, de feito, en Vigo, unha foto de Pacheco colleuno sobre o Hotel Moderno, na Porta do Sol. O Graf voaría por derradeira vez no ano 37, cando un accidente dun Zeppelin similar en que morreron 36 persoas puxo fin á era dos dirixibles. Unha pena. Ata mañá.